Bueno, boa tarde a todas e a todos, gracias por estar hoxe aquí. Gracias a Cebreiros, que me botou 22 anos, pero teño 34. Nada, bueno, un placer, gracias a Música no Claustro por o convite a este evento e sobre todo a vos por estar aquí cun día con tanto calor e nada, espero que disfrutedes tanto como a min destas historias, non? Bueno, primeiro de todo aclarar que este proxecto foi posible inicialmente, como vos vemos comentaba Javier, gracias a Ensaya, a comunidade de Ensaya, a moitas persoas que hoxe non están aquí, pero que forman parte de todo o proxecto, pois dende Laura Calvo, que foi a que fixo o traballo artístico de debuxo no batedor, a Nerea Pallares, que escribiu un fragmento dentro do instrumento no fondo do chopo, e, bueno, as outras historias que vos comentarei agora, pero, bueno, evidentemente eu non tive ningún tipo de axuda administrativa ni ningún tipo de organización, tamén me gustaría aclarar iso, non? Por si pode haber idea equívoco. E, bueno, que principalmente para vos e para todas as persoas que colaboraron. Bueno, eu son luthier, como vos imaginades, non? Pois fago instrumentos de corda frotada, dedico-me a construción, reparación, mantenimiento de instrumentos da familia da corda frotada, violín, viola, violonchelo e contrabaixo. E hoxe vou facer unha presentación un pouco diferente ás que adoito facer, porque me gustaría iniciar cun texto que sí que iniciei unha presentación con el, pero me parece moi inspirativo. E creo que a moitas e moitos artesáns de por aquí, xente que traballa madeira, carpinteiros, ebanistas, luthiers, vos vai sonar porque hai un libro moi famoso que eu creo que a maioría algún día tivestes na vosa biblioteca, que é El hombre e la madera, de Ignacio Abella, non? Que creo que eu foi o primeiro libro que tive relacionado ca madeira e penso que de algún xeito foi un libro que me acompañou a la donde iba a vivir, sempre estaba no meu espazo. E este libro abre cun fragmento que penso que é todo, ¿no? Di, viajero, escucha, yo soy la tabla de tu cuna, la madera de tu barca, la superficie de tu mesa, la puerta de tu casa. Yo soy el mango de tu herramienta, el bastón de tu vejez. Yo soy el fruto que te regala y te nutre, la sombra bienhechora que te cobija contra los ardores del estío, el refugio amable de los pájaros que alegran con su canto tus hojas y limpian de insectos tus campos. Yo soy la hermosura del paisaje, el canto de la huerta, la señal de la montaña, el lindero del camino. Yo soy la leña que te calienta en los días de invierno, el perfume que te regala y embalsama el aire a todas horas, la salud de tu cuerpo y la alegría de tu alma. Por último, soy la madera de tu ataúd. Por todo eso, viajero, que me contemplas tú, que me plantaste con tu mano y puedes llamarme hijo, o que me has contemplado tantas veces, mírame bien, pero no me hagas daño. Y este fragmento escribí uno, Rabindranath Tagore, que era un filósofo, unha persona superinteresante, cunha obra maravillosa tamén, e que, pois, bueno, penso que é un todo, non? Vamos polos xardíns das nosas vilas, polos xardíns das nosas cidades, e pasan desapercibidos, están aí, as árbores. Realmente un árbore, non ten unha función social, unha función medioambiental, pero pasamos desapercibidos, como se non nos víramos moitas veces, non? A veces observámolos. E realmente un árbore adquire unha plusvalía unha vez que se corta. E é así, nos gusta ou non. Nos cortamos un árbore, matamos o ser e creamos un instrumento. Eso para mí é unha responsabilidade, o sea, é dicir, podía ser moi fácil coller, botar madeira para diante e empezar a facer un instrumento, pero non, hai moito máis. Penso que hai unha responsabilidade humana con esas árbores. Eu sei que aquí moitos compañeiros pois plantan todos os anos árbores das que traballan, pois como un método un pouco cíclico, non? Para manter viva a necesidade medioambiental que nos aportan as árbores. E, pois, este instrumento, que inicialmente iba a ter 4 árbores, ten 7, porque a veces a vida te leva por uns sendeiros que coñeces a persoas maravillosas e que te aportan tanto que dis, pois, hai que meter outra madeira máis, vamos meter outra máis. Bueno, un chelo 4 historias nace co obxectivo de crear unha simbiose entre historias de persoas que impactan cultural, artística, económica ou de outro tipo de xeito en Galicia e unilas a madeira, unilas a unha historia, non? Porque sí que é interesante ter en conta que as madeiras poden ter unha historia, non romantizar como tal unha táboa de madeira, ao final unha táboa, pero sí que ten unha importancia, non? E moitas veces se cadra
penso que nos obradoiros non nos damos conta e desfeitamos moita madeira. Creo que é un dos obxectivos que unha das tarefas pendentes, no, de, digamos, de ter un aproveitamento maior do recurso que nos dá a terra. Este instrumento, como ben vos contaba, ten 4 historias das 4 provincias galegas. Pois empezando pola provincia da Coruña, unha das historias que é a única madeira que non se ve aquí, que o pino do Oregón, plantado en Galicia, pero pino do Oregón, que, como sabedes, forma parte de moitos xardíns, de moitas casas de aquí de Galicia. Non? É unha madeira que ocupa a superficie dos contraros por dentro do instrumento. Acompaña a madeira de castiñeiro. Temos ciprés na tapa, cerdeira no mango, ciruelo no diapasón, nas pestanas teixo e chopo no fondo. E agora vos conto un poquinho. Pino do Oregón, do meu amigo Iván Matos. Iván Matos é un escultor, compañeiro, amigo. Estudiamos xuntos, empezamos a facer o mal con 17, 18 anos, como todos, como todas. E Iván sempre marcaba punto como artista, dibuxaba moi ben, tiña unha visión moi interesante, moi, non sei como decilo, reflexaba moito realmente o que el vía. El gustaban os elementos da natureza, os animais, e gustaba tallar, gustaba esculpir. E co tempo foise dando conta de que a súa ferramenta de traballo era unha ferramenta que asociamos á destrucción, que é a motoserra, non? Que sempre está como asociada a ese elemento do mal, a ese elemento da destrucción. Pois el con esa ferramenta crea as súas pezas, fai as súas pezas, e para min Iván pois é un referente nese sentido como amigo e como persoa e como profesional. E todo se ha dito, a día de hoxe pois non ten, digamos, o apoio institucional nin económico para poder seguir desarrollando a súa labor, e ahora mesmo tamén pois, está con outro tipo de proxectos, pero foi un rapaz que foi representante de España no Campeonato Mundial de Motoserra en Rusia. E que logo vexas que unha persoa con tanto apoio de amigos, con tanta forza, con tanto traballo, con tanta constancia detrás, non pode desarrollar a súa actividade artística, pois entonces é que posiblemente hai un problema de base a nivel sexa administrativo, educacional, como ben contaba antes Aitor e tal, ou que a mellor a xente realmente non valora o lle regatea no traballo. Iván tiña unhas pezas de pino de Oregón e iba a ser inicialmente para a tapa, pero por unha serie de razóns de carácter acústico descartámosla porque tiña unha densidade moi alta, unha madeira moi pesada. Por lo tanto, entendimos que iba a ser un instrumento que vibrase moi pouco, iba a ter certos problemas. Un proxecto, aínda que teña unha idea e este marcada, se a sigues por pura cabezonería e non pensas nun fin utilitario, nun fin de carácter informativo, estás perdendo tempo, non? Penso, vamos, eu creo que se un proxecto de investigación non ten erros, é que non é un proxecto de investigación, porque a investigación son cometer erros e entender por que eses erros che poden levar a un cambio. Entonces, a outra madeira que forma parte da outra historia é o castiñeiro, que é a dos aros do instrumento. Este castiñeiro formaba parte do chan dunha casa na aldea de Seceda, no Courel, que ten aproximadamente uns 110 anos. E, bueno, como ben sabedes, os que traballades madeira tamén, e sobre todo os carpinteiros, que tedes máis coñecemento que moitos lutiers digamos, da madeira en sí. A madeira, canto máis bella, cristaliza, complicada de doblar, dá problemas, bueno, unha serie de aspectos bastante particulares, no, de traballo. Pero, bueno, foi interesante. O proxecto de Javi, Lar da Cima e a Barreira, a reforma de 2 casas na aldea de Seceda, un rapaz que con 18 anos marchou para o Courel, abandonou o seu futuro como entrenador de tenis de personas con alta capacidade, bueno, altas capacidades, de alto rendemento, perdón, e dixo, pois, marcho para o monte, que ali no Courel estou ben, gústame, vou desarrollar un proxecto con cabras, probou cas cabras, non vio moi claro, fixo a casa, e agora ten un tipo, non o chamaría turismo rural, porque realmente o que ten Javi non é turismo rural, é un convite aí a unha casa, é o seu método de vida, evidentemente cobra, porque senón non podría vivir, pero ten moito fundamento detrás, ten unha responsabilidade detrás, ten moito traballo, moito sudor, e sobre todo ten moitas ganas de ter a xente ali para que coñezan tanto o seu proxecto, a reforma destas 2 casas, como pois as montañas de Courel, a problemática de mantemento dos soutos, ou a comunidade de montes de
de Courel, que, bueno, pois sempre hai persoas que se empeñan en que os soutos dos montes dos Ancares e do Courel, pois, que poden ser completamente é imposible. O sea, non hai nin persoal, nin economía, que non hai. O sea, por moita pasta que haxa, se non hai persoas que se queiran meter ao monte a vivir, non se poden recuperar os soutos, pero sí que se poden manter os soutos cercanos cuidados. Mas Javi foi unha das persoas que me descubriu que esa idea que entendemos que utilizan, sobre todo en Xapón, da corta, tendo tronco matriz, levase facendo aquí dende hai moitísimos anos, porque os castiñeiros do Courel, o que a copa, o que o vaso é moi vello, ten algúns vasos 500 anos ou máis, e eles van talando dende arriba, pois intentando coidar a madeira e ver as súas posibilidades, non? Entonces, Javi tamén foi unha persona moi importante, igual que Iván, que fendemos ali a madeira con el, vimos todo o proceso, e, bueno, pois está co seu proxecto actual ali, en Seceda. A madeira máis pequeniña que está aquí é a que forma parte do Concello de Ourense, non porque o Concello de Ourense sea menos, pero era no caso para que se usou, non? Que inicialmente iba a ser para o batedor, pero ahora xa vos contarei tamén a historia do batedor e da tapa, que son historias tamén un pouco, e a cerdeira, que son outras historias aparte, e o chopo. O Teixo ven de Casallo, non sei se coñecedes Casallo, é unha aldea remota que está, pois, bueno, nunha zona cunha problemática moi importante que me parece de vital importancia que nomear, que é a problemática mineira. Os de León botan os escombros para Galiza e os de Galiza botan os escombros para León. Entonces encontrámonos con unha problemática ambiental increíble. Eu sabía que no barco por ali de Valdeorras e demais había problemas co tema da pizarra, pero realmente cando fomos ali, Arián Quinteiro, a persoa que dirixiu desinteresadamente o documental deste proxecto, que é un bo amigo, un crack, pois quedamos alucinados co que realmente era aquilo. Aquilo é Marte. É Marte, de verdade. O sea, é increíble ver aquilo. Aproveitase aproximadamente un 10% da pizarra que se extrae. Me parece de vital importancia comentar isto. Por qué? Porque Pedro, que é nativo de Casallo tiña alrededor de 300 nenos cando era pequeno na escola. Ahora hai 6. Este ano, se non viñeran 2 persoas, tiñan que pechar a escola, tiñan que ir ao barco. Entón, este tipo de problemáticas que se ven no rural, que eu, por exemplo, como non vivo no rural, ojalá no futuro, pero non as veía, non? Realmente era como que tiña un antifaz, pero achéganme a cousas do cotiá importantes, necesarias para o día a día, a cousas reais, non a ideas efímeras, a sensacións, problemáticas que do día a día están aí. Collemos unha peza do chan do Teixadal, de Teixo, un lugar increíble, o Teixadal de Casallo, que é unha das maiores reservas de teixos do sur de Europa, no enclave da zona de Penatrevinca, e forma parte das Pestanas. É o proxecto de Eco dos Teixos, que é a remodelación dunha antiga escola de Casallo, perdón, a antiga taberna que fora a escola de Casallo, e fixeron un ecoalbergue, fan proxectos culturais, fan concertos, actividades de yoga, para nenos, bueno, teñen un proxecto super completo. Elba é bióloga, entonces pode contarnos bastante ben a contorna, e el traballou sempre con temas vinculados á educación ambiental en rapaces, non? E, bueno, é unha oportunidade increíble se algún día queres coñecer as súas historias. E nada, outra historia, un pouco Pontevedra foi onde eu iniciei, e quería reivindicar tamén aquí algo que hoxe non o pensei hasta hoxe, que os oficios sinto que están completamente desaparecendo a idea de oficio. Non sei se mellor me estou equivocando. Cando decimos que a artesanía está viva, sí, pero eu estudei na EMAO. Eu tive unha oportunidade de comezar na EMAO. A min derome clase, sei que siguen dando clase, pero cantas UPs, e eu que son un rapaz, os que tedes barba máis grande e levades máis anos encima, cantas universidades populares pecharon aquí en moitos sitios de España. Entón, eso fainos ver que penso que ese relevo xeracional non interesa a administración realmente, porque é costoso, pero que che dá un froito maravilloso que son oficios que son necesarios, que falas con calquera persoa que traballe en calquer oficio e é consciente realmente de que precisan ser carpinteiros, precisan ser albañiles, precisan ser electricistas, fontaneros, por poñer un exemplo bastante base, pero é que é así, é a realidade. Se a inteligencia artificial ao mellor monta casas de bloque e así, fai instrumentos xa non digo nada, que fijo que fai, pero bueno, en fin. Pois iso.
Con estas historias saliron outras historias, non? Entonces saliron outras madeiras. Aquí hoxe tamén pois, teño gusto de que hai pois, artesás, amigos, luthiers, e concretamente o Xaneco, que foi un dos primeiros luthiers que coñecín, que me abriu as portas do seu obradoiro ali, me tratou moi ben e me deixou os planos dunha zanfona que ainda nunca fixen, pero vou facer. O Xaneco, cando lle comentei que tiña aí unha idea, que a ver se tiña unha madeira, dixome, teño unha madeira, hombre, teño unha madeira meixeira ali, xa verás que ven. E a verdade que foi unha madeira super interesante, que é a madeira do batedor. Contovos agora tamén por encima, despois de contarvos outra madeira, o porqué. Bueno, esta madeira, se non recordo mal, era da casa do teu pai, sí. Entonces tamén, pois, creo que ten unha historia bastante importante, e para min foi un respeto utilizar esta madeira, pois porque é unha madeira deste home que formaba parte da súa vida, non? Que estaba ali e que pasábamos a mellor por diante dela e non nos decatábamos. E logo, a madeira do mango é cerdeira. A cerdeira regaloume a Roy, que é un luthier de Pontevedra, colega, e tamén estaba ali, penso que sí, viña dun aserradoiro de Bueu e creo que iba a ser para un carpinteiro ou para un escultor, e estaba ali como medio, pois bueno, os tableiros ali cortados, unha pena, e a verdade que era unha madeira bonita, tiña un corte chulo, e dixen, pois bueno, faremos un mango. E o Roy tamén, pois, de forma totalmente desinteresada. Isto que vos conto son todo persoas que colaboraron desinteresadamente. É dicir, o que decía Javi antes, que non hai nada, pois que non, colaboraron desinteresadamente. Roy puxo a peza do mango deste chelo tamén, e tamén foi compañeiro de Mao. E a madeira do fondo pois é de Ignacio, que algúns de vos coñecedes. Ignacio é carpinteiro, vive en Vilar de Cancelada, no concello de bueno, en Lugo, na zona de Baralla, creo que é. E bueno, Ignacio, pois, a diferencia de cando o seu pai empezaba a utilizar madeira de contrachapado e conglomerado para a carpintería, el pensou que quería seguir utilizando madeira noble. Entonces, pois, ten moitas pezas de madeira noble e a que utiliza. E este concretamente era un chopo que estaba a beira da autoestrada, talouna, e pois agora forma parte deste chelo, e o seu xemelgo vai ser para outro chelo, pero o xemelgo, porque imaginadvos que era unha tabo bastante grande, é un elemento cotiá, é a mesa da súa casa. O sea, é dicir, aí come as súas fillas, aí corta a comida, ven os invitados, non sei, pois como debía ser, non? Ao final, unha cousa natural, unha cousa máis humana. O Ciprés aportoume un bo amigo, o primeiro luthier que coñecín, César Arias, que é un luthier de instrumentos de corda, do instrumento antigo, e vai a ser para un escultor, unha peza ben bonita tamén, e pois é que forma parte agora deste instrumento, que é o mismo que leva a barra armónica. Os únicos dous guiños son as dúas pezas móviles, a ponte e a alma, que son de arce e abeto. Pero demais é todo. Bueno, isto é plástico, porque non vamos a engañar. Así que, nada, eso. Que máis? Bueno, nada, simplemente vou ir rematando e logo, se queredes, abrimos preguntas, se tedes algunha dúbida. Con todo isto, pois, fíxose todas estas historias, un chelo 4 historias que é o proxecto, que era o seu documental, totalmente desinteresadamente Arián Quinteiro e Borja Freire, pois, dirixiron e prepararon o sonido deste documental, colegas e dos persoas maravillosas. E bueno, pouco máis decirvos, que para min foi unha experiencia única, porque nós normalmente traballamos con madeira procesada. Os luthiers de corda frotada traballamos con abeto, arce e ébano, non? E normalmente pois non adoitamos talar un tronco, fendelo. Entonces eu vi no País Vasco que estaban empezando a utilizar chopo, chamou a atención, e fomos a Guipúzcoa a talar un árbore, un abeto enorme, que era un piceavis que estaba ali plantado, que non era un árbore común, pero había unha plantación ali moi particular ao lado dun monasterio. Posiblemente poidera vir de algunha peregrinación, bueno, unha suposición. Talouse e están ali para facer chelos. De feito, o outro chelo ten unha peza dese abeto. Entonces, vendo iso, imagineime a posibilidade de poder facer un instrumento con madeiras locais. A idea, obxectivos, a microescala, convidar aos aserradoiros locais a que, de algún xeito, ainda que representamos unha ínfima parte do que pode ser o sector madeireiro, o sector forestal na Galiza, pois invitámolos a que, se teñen madeiras nobles, interesantes, que falen con nós, que nos pregunten, para poder utilizar este tipo de madeiras, non? Estou falando a microescala, evidentemente representamos unha ínfima parte do que sería o sector forestal galego, non? Pero estamos aí.
De algún outro xeito tamén é que eran un vínculo circular entre o que comentábamos cando estaban María e Raquel, entre músicos, centros educativos e luthiers. E así poder, digamos, naturalizar un pouco máis o noso proceso. E nada, de algún xeito tamén intentar reducir o impacto de huella de carbono. Finalizo contándovos que todas estas madeiras non están seleccionadas ao azar, sostéñense sobre uns pilares acústicos, non é un proxecto de marketing como tal, é unha idea que para min foi un proxecto de traballo, un proxecto de investigación para ver que posibilidades ofrecen as madeiras locais na construción de instrumentos de corda frotada. Os resultados foron interesantes, medimos en 3 bloques, densidade e velocidade de propagación, o sea, digamos que o peso e o tempo que tarda en transmitirse un son dunha punta a outra. No segundo bloque medimos os modos de vibración, que é como se move a madeira. Realmente utilizamos un sistema que se chama Clanny, que leva un altavoz que emite unha frecuencia, fai vibrar a tapa e o fondo, e nos dá a entender certas informacións según en que frecuencia se está vibrando. E o terceiro bloque pois, é a medición do instrumento completo, con varios toques na ponte. Vemos as resonancias como se emiten e como os armónicos se representan de diferente forma. Os resultados: os modos de vibración correspóndense co do abeto e do arce, entran dentro dos parámetros aproximadamente, se nos quedan algúns máis baixos, interesante no chopo, por exemplo. A velocidade de propagación tamén entra nas medias e a resonancia completa do instrumento nos dá uns parámetros con dous instrumentos comparativos, un de arce e de abeto e de ébano e outro de abeto, chopo e ébano. E entran dentro dos parámetros. Que ocorre? Madeiras diferentes, pesos diferentes, timbres diferentes. Por exemplo, unha das reflexións, unha das cousas que me percatei ao 100% é que a tapa enai, o pino abeto é a madeira que mellor funciona nese sentido, pero por que non utilizar un 50 ou 60% de madeiras locais? Por que non intentar seguir investigando que posibilidades nos ofrecen? Sabemos que hai un desabastecemento completo da madeira cada vez maior, que o ébano ten un montón de problemas, sabemos que hai moitísimo sistema burocrático tamén que nos dificulta en moitos aspectos e cada vez é máis difícil conseguir madeiras de fora. Así que eu, con esta humilde aportación, quero seguir investigando, quero ver que opcións hai e agora vou pola Nogueira, a ver que nos dá a Nogueira aí chulo, que me mola moito. E nada, hai moitas máis cousas detrás que, non podo liarme máis, perdón, polo lío. Pero, simplemente iso, que foi un proxecto que me levou a máis primitivo de min, a entender como funcionaba un tronco, e estou super orgulloso de que todas as persoas que están aquí, incluído o meu amigo Iago, que tamén está aquí, que diseñou unhas letras preciosas en caligrafía ornamental co texto de Nerea Pallares, que recentemente máis acaba de ser premiada, por un libro sobre a linguaxe das redeiras. En definitiva, que hai moitas historias e que gracias a todas esas historias este bicho está aquí e eu estou aquí, o sea que eu non teño mérito máis que o de facelo. As historias son as que fixeron isto, o instrumento. Así que nada, moitas gracias. Muchísimas gracias, Adrián. Antes mencionabas ese feito de que en cantidade sondes un gremio que prega pouca madeira, pero probablemente en cualidade e en sensibilidade sondes un gremio que chega dunha forma moi directa e as emocións da sociedade, e creo que eso é algo que hai que valorar tamén, non? Esa cualidade frente a esa calidade, e foi un tema que incluso, si recordandes, xa tivemos aquí atrás en anteriores mesas redondas, o de falar en toneladas ou de falar nunha táboa de madeira, eses contrastes. Non sei se alguén quere algún comentario, temos 2 minutiños, algún comentario, unha pregunta. ¿Cuál fue tu mayor alegría entre las maderas que elaboraste y tu mayor rompecabezas, ¿no? Pues mira, la que me dio más alegría fue la misma que me dio más rompecabezas. Te lo comento, fue el ciprés. Nunca había trabajado con ciprés. Es una madera muy interesante, a nivel de trabajar una bóveda es muy interesante, el acabado también. ¿Qué ocurre? Que el ciprés, vosotros trabajáis con guitarra, me parece, así que si no me equivoco.
El ciprés tiene un olor muy particular, muy bonito, pero que a mí me causaba bastante alergia a nivel nasal. Me producía muchísima inflamación a nivel nasal. Entonces, trabajaba con mascarilla hasta que podía, pero era un poco horrible. Es una madera que me gusta, pero que nuestro amor es imposible.